Agora mesmo xa temos as pezas principais listas. Para unir todo, utilizo uns pasadores que saco dos restos de electrodos de soldadura. Retírolles o recubrimento e pásolles unha lixa e quédanme unhas variñas de 2,5 mm e case da medida necesaria. Ademais, estou reutilizando residuos. Monto as pezas de cada navalla e comprobo que funcionan como é debido. Despois, lixo o exceso de material que deixei nos laterales metálicos do mango e isto permíteme aproximalo mellor á medida definitiva sen pasarme. Agora o que fago son un par de comprobacións. A primeira, que se manteña a navalla nas posicións aberta e cerrada. E a outra, en posición cerrada, apreto un pouco para comprobar que hai unha pequena folgura. Isto verifica que o fío non está tocando contra o resorte e non vai afectarlle cando estea pechada. Visto isto, fago unhas pezas cadradiñas de 3 ou 4 mm de espesor con un furado, que serán os reforzos laterais do pasador sobre o que pivotará a folla. Tamén fago unhas cachas de madeira, neste caso de castiñeiro reaproveitado, que lle darán un aspecto moi atractivo. Corto a forma, comprobo que teñen a medida axeitada por os laterais e fago os buratos na posición correspondente. Despois lixo as formas para axustalas mellor ao tamaño. E con isto xa teño as pezas listas, polo que pasamos a pegar todo. Utilizo unha resina epoxi transparente de secado rápido. Hai que ter algo de coidado porque non debemos poñer pegamento na zona intermedia para que non bloquee o movemento.
Para apretar ben mentres vai secando, colócoa no tornillo de banco, pero despois o que fago é recortar os pasadores e remachalos para que a suxección sexa máis resistente.